A este ritmo comezan cada día a xornada. As ordes da directora de Palimoco Teatro, Paloma Luxilde, estes rapaces pasan a semana no campamento teatral de verán, que debido á situación sanitaria a compañía lucense está a desenvolver o aire libre na contorna do rato. Entre todos ímos eh, creando eh varias mmm, varias como secuencias e agora estamos tratándolas de unir. Curta camiño teatral, como se chama a actividade consigue aunar nesta excepcional situación que vivimos ocio e sendeirismo co mundo do cine e o teatro. Neste privilexado espazo da cidade, os rapaces atopan inspiración para crear os seus propios personaxes. Traballan de forma individual a cara dunha árbore elixida por cada un deles. Este é o espazo de Maruxa. Tiñamos que poner, poñer como era físicamente, mentalmente, que acciones facía e, e unha frase que decía. Ela traballa o papel do home invisible. A súa compañeira area crea a Liloura, unha coidadora de unicornios. E o resto completan os personaxes para a obra final que escenificarán nesta mesma contorna este Benres ante familiares e amigos. Este onde vedes é como un pouco o noso refuxo e aí van pasar tamén cousas, pero xa corais con todos e a obra probablemente remate no río unha actividade para explotar a creatividade destes rapaces de entre 7 e 13 anos de idade. Quedámonos así bastante alucinados co potencial creativo que teñen eh, a imaginación porque están creando unha historia increíble. E desfrutar do tempo libre en pleno contacto coa natureza e o río. A Escola Palimoco Teatro ten xa programadas outras actividades para o verán. O 20 de xullo, Colectivo Globo, con Esterla Torre e Hugo Pereira, Impartirán un curso de danza contemporánea, e do 20 ao 24 de xullo, María Vázquez e Víctor Duplá farán un curso de interpretación ante a cámara para adolescentes.